Hoxe traemos o 12º Premio Jules Verne de Literatura Xuvenil, da man de Antonio Fraga, Santo Amaro. Hai un grupo de rapaces que, rematado o instituto, deciden, posto que ese cambio, cada un logo do verán vai coller distintos camiños, pois deciden reunirse durante todo o verán, un día da semana, os sábados, pois na praia de Santo Amaro. E ali, pouco a pouco, pois van aparecendo, bueno, as relacións, os segredos, a amistade, e preto do final do verán vai ocorrer algo que lles vai ensinar, digamos que, algunhas veces, pois, tanto as amistades como a personalidade de cada un pode dar lugar a distintos escenarios.